pasada semana traíamos unha interpelación ao ministro de Agricultura, Pesca e Alimentación sobre medidas de apoio ao sector pesqueiro galego e corresponde esta semana concretar as propostas que fai o Bloque Nacionalista Galego de medidas que entendemos que son fundamentais para que se removan todos os escollos, todas as dificultades que constantemente está encontrando o sector pesqueiro do noso país. Hai que lembrar que a frota galega era unha das máis importantes do mundo, a primeira da Unión Europea hai apenas 40 anos, e que as decisións comunitarias foron reducindo de maneira decisiva, decidida, mas en todo caso continúa sendo a primeira frota pesqueira do Estado español, tanto por capacidade, por barcos, por capturas. De feito, representa máis do 50% do esforzo pesqueiro do Estado español. Mas, como digo, continúa achando enormes dificultades para sair adiante, que eu describía pormenorizadamente na pasada semana. En esa medida, insisto, creo que o que corresponde é concretar que medidas. Nós comezamos por aquelas de carácter máis xeral. Xa vexo que a bancada do PP lle interesa pouco o sector pesqueiro, menos o sector pesqueiro galego, mas era bon que alguén do Partido Popular atendese, tendo en conta as responsabilidades que teñen nesta materia, casi sería mellor decir as irresponsabilidades que veñen facendo nesta materia polo abandono en que teñen o noso sector pesqueiro desde o goberno galego. En primeiro lugar, impulsar a revisión e modificación das bases da política pesqueira común europea, a comezar polo principio de estabilidade relativa, que o que fai é perpetuar un reparto de taxas e cotas que son enormemente prexudiciais para o noso país. Por lo tanto, en algún momento será un momento de poñer en cuestión ese principio de estabilidade relativa. E vinculado a isto, avanzar no recoñecemento de Galiza como zona altamente dependente da pesca e na capacidade, por tanto, tamén de participación directa na toma de decisións en materia pesqueira, de representación directa, por exemplo, diante da Unión Europea, con capacidade de decidir naquilo que nos pode afectar. En terceiro lugar, nos reclamábamos xa o outro día ao ministro que recorrese a sentenza do Tribunal de Xustiza da Unión Europea que avala a prohibición de pesca con artes de fondo en 87 zonas do Atlántico, porque non estaba sustentada en informes científicos rigurosos e, ademais, non tiña en consideración as consecuencias económicas e sociais, equiparando, por outra parte, o palangre, que é unha arte sustentável, co arrastre de fondo. Ben, hoxe soubemos que o Ministerio, xunto coa Xunta de Galiza, recorreu xa esa sentenza, alegrámonos. En todo caso, entendemos que é positivo que hoxe esta Cámara avale esta medida, porque sería un apoio máis diante da Unión Europea a esa reclamación xusta do sector pesqueiro do noso país. En cuarto lugar, reclamar á Unión Europea que abandone calquera proposta de aumentar esas zonas vedadas ás artes de fondo. Se estamos dicindo que van recorrer esas 87, de ninguna maneira podemos permitir que se amplíen para 105 ou para 115, como no seu momento anunciou a propia Unión Europea, tendo en conta, ademais, que xa temos un problema, como dicía ao comezo, de limitación da capacidade pesqueira que, por outro lado, pois se pode ver agravada. Tamén coñecíamos que, como consecuencia da decisión de países como Noruega, Islandia ou as Illas Feroe de autoasignarse cuota de xarda de cabala, o ICES está a recomendar á Unión Europea unha reducción de 70% na cota de xarda. Isto sería un desastre para o segmento de frota da nosa frota pesqueira galega que se dedica precisamente á pesca de xarda. Por lo tanto, habría que buscar solucións alternativas e negociar con eses países que están levando a cabo unha actuación que non ten en conta os intereses de terceiros. En quinto lugar, rexeitar o recorte de 67% ou calquera outro que se poida producir nos fondos europeos destinados á pesca, como propuxo a Comisión Europea para o novo marco orzamentario 2028-2034, tendo en conta que este recorte na pesca
se produce como consecuencia do que se pretende ser un incremento exponencial do gasto militar. Dicía o ministro que non hai que confrontar tractores con tanques ou barcos con tanques, pois non lle vemos outra solución. Hai que escoller. Se queremos recursos para a pesca, eses recursos non poden ir destinados aos tanques e ás bombas. Hai que promover política de paz que fagan desnecesario esa aposta que nós entendemos que en todo caso non é lóxica, esa aposta belicista, esa aposta polo incremento do gasto militar. En sexto lugar, acordar unha moratoria o desenvolvemento da eólica mariña nas costas galegas, especialmente antes de que o propio IEO, que ademais é un instituto público, desenvolva os estudos pertinentes sobre os efectos negativos no sector pesqueiro e nos ecosistemas mariños. En sétimo lugar, realizar as accións precisas ante a Unión Europea para lograr que se incremente o TAC de sardiña para 2026, renegociar o reparto con Portugal, que non ten moita lógica, xo dixemos aquí, 2/3 partes de sardiña para Portugal e unha terceira para o Estado español, cando a frota pesqueira é superior en capacidade de embarcos a que se dedica a sardiña a frota portuguesa, só a galega, non? E, por tanto, pois habería que estudar isto, tamén realizar unha nova distribución entre as zonas 8C e 9A proporcionada, atendendo ás capturas que se están producindo, tendo en conta que non ten sentido que queden nuns sitios cotas sen consumir e que despois se negocie con posibilidades de pesca, o que non parece que teña ningunha lógica. En oitavo lugar, e finalizo, manter todas as instalacións e servizos do ISM na Galiza. En noveno lugar, dar cumprimento aos mandatos da Lei de Pesca Sustentável en relación cun catálogo de enfermedades profesionais. Está na lei, hai que cumprilo, co impulso aos convenios colectivos no sector e co establecimento dun mecanismo de voto para os mariñeiros embarcados. E, por último, reducir o IVE do peixe para fomentar o consumo de un produto que é sustentável, que é bon para a saúde e, ademais, para, evidentemente, favorecer tamén un mercado que ten un importante retorno económico en países como Galiza.